Ola, son Naza Blanco e recentemente defendín a miña tese doutoral na Facultade de Educación e Traballo Social da Universidade de Vigo. A miña tese doutoral, un pouco o que buscábamos con ela, aparece representado aquí nesta imaxe, e era analizar como os prexuízos do alumnado adolescente se trasladan aos seus comportamentos de violencia, concretamente o bullying. Entón, principalmente, o que investigamos foron diferentes prexuízos como a discriminación cara ás persoas maiores, as actitudes negativas cara ás persoas maiores, as actitudes cara a etnias minoritarias, e despois actitudes derivadas da cis-heteronorma como a LGTBI-fobia e o sexismo. E tamén investigamos, como vos digo, a relación entre estes prexuízos que ten o alumnado sobre os seus comportamentos violentos, concretamente o bullying. E os resultados o que nos deron é que xustamente os prexuízos atópanse interconectados entre sí, tal forma que o alumnado que é máis ista, por exemplo, é máis sexista, tamén é máis LGTBI-fóbico, tamén é máis racista ou rexeita en maior medida en as minoritarias e, ao mesmo tempo, tamén rexeita en maior medida as persoas maiores. E vimos que non só isto, senón que aquel alumnado que era máis prexuizoso tamén tiñan os comportamentos máis violentos, perpetraba máis comportamentos de bullying cara aos seus compañeiros e compañeiras. Todo isto denota a necesidade de un cambio do sistema educativo que inclúa, por exemplo, a incorporación de profesionais con formación específica como os educadores e as educadoras sociais que non só interverían nestas problemáticas, senón que tamén as preverían a través da incorporación dunha pedagogía crítica e queer.